Todo listo para converter a Pontevedra na capital do balonmán do 2 ao 7 de xaneiro, en primeiro termo coa celebración do Campeonato de España de Seleccións Territoriais que se celebrará do 2 ao 7 de xaneiro. Contará coa presenza de 2.200 deportistas representando a 17 comunidades, un evento onde se disputarán 291 partidos en 21 pabillóns e contará coas categorías infantil, cadete e xuvenil, masculina e feminina. Mi agradecimiento especial también a todos aquellos voluntarios que ya están trabajando incansablemente para que el evento sea todo un éxito, a todos los ayuntamientos que se han querido involucrar, a todos y cada uno de los clubes de Pontevedra y de toda Galicia que están preocupándose para que todos los que vengan estén bien atendidos, que se sientan como en su casa y que disfrutemos de estos primeros días del año pues de balonmano, que sigamos con la fiesta del balonmano, que disfrutemos. O segundo destes eventos será o Torneo Internacional Memorial Domingo Bárcenas, que se celebrará do 5 ao 7 de xaneiro no Municipal de Pontevedra e no Pabillón Vigués das Travesas. Unha cita que contará coa presenza das seleccións absolutas de España, Polonia, Bielorrusia e Argentina. Bueno, penso que esas 2.000 personas, esas 2.000 e pico xogadores que van vir aquí a Pontevedra estes días, non só van quedar contentos da hospitalidade que temos aquí en Galicia, de todo o que lle podemos ofrecer. Espero que leran un bo recordo e, se é posible, que volvan, que estaremos esperando novamente a recibilos tamén coas mellores sonrisas. Dende Pontevedra mosáronse encantados de acoller eventos destas características. O alcalde dixo esta mañá que sempre que pode aposta polo deporte e faino dun xeito decidido. Polo tanto, capacidade incluso hoteleira, capacidade organizativa, capacidade económica, porque obviamente fan falta cargos. Entón, neste sentido, eu quero decir que últimamente, xa desde o Campeonato de Europa de piragüismo de maratón, donde xa unha participación moi activa da Diputación Provincial, o feito de que se aposte tamén da Diputación, do Concello de Vigo e de outros concellos, e xunto coa Xunta, pois eso nos permite abarcar a posibilidade de celebrar eventos cada vez máis potentes. E a presidenta da Deputación, pola súa banda, animou a toda a cidadanía a gozar desta cita cun balonmán de primeira. E se queren pasar un fin de festas do Nadal de verdade, de gran nivel e de gran altura, pois xa saben, do 2 a 7 de xaneiro, a vivir o balonmán e a disfrutar e sentirse orgullosas e orgullosos de que sexamos a capital do balonmán de todo o Estado. As entradas para estes eventos xa están á venda a través de www.marcaentradas.com e tamén poden adquirirse a través dos clubs de balonmán da cidade, do Teucro e do Cisne.